donde nos atopamos nós, en 4 ou 5 kilómetros temos ao redor de 6 ou 7 campamentos onde se vende droga. E todo o mundo sabe, claro. Isto é a milla da droga. Vende la heroína e el outro vende la cocaína, a ver se me entiendes. Si isto é unha romería. Teñen o da fogata. Hai un sistema que de fogata que cando bota fume ou é que teñen escondido ou é que veo a policía. Venimos a consumir, punto. Estoy enganchado a la heroína, no tengo bien ahora mismo la cabeza, lo estoy pasando mal, no, yo como dentro. Yo a mí me caché en hora, yo no llevo nada, ya me lo fumé. Voy ahí al aparcamiento, porque la pensión ya me la comí. Pillo, me da igual, una micra, 2 micras, 1 gramo, lo que me lo fumo e salgo sin nada. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste venres 10 de outubro. Hoxe imos abordar o drama de vivir rodeados de droga, ademais literalmente, porque os veciños de Catabois en Ferrol xa perderon a conta dos campamentos de venda que teñen na zona. E máis temas, tamén en Crecente, Pontevedra, a Garda Civil continúa a investigar un posible e extraño intento de atraco a unha sucursal bancaria. Alguén conectou unha bombona de butano caixeiro presuntamente para facelo estoupar, pero o caso segue cheo de incógnitas e aínda buscan os responsables. Os axentes tamén andan á procura dos 2 encapuchados que días antes asaltaron pistola en man outra oficina bancaria do Porriño. La panadera me dijo, ay, ¿sabes lo que pasó en la banca? Y yo no. De que quisieron poner una bomba, que no sé qué. Hombre, bastante impresionante para ser un pueblo pequeñito y eso sí. Cando chego xa me dicen, no, unha bomba. Entonces cheguei aquí, estaba aquí unha furgoneta, moita Guardia Civil e unha bombona ali con uns cables para dentro, outros para fora. E bueno, aí estuveron toda a mañán un susto, que bueno, ao final non pasou nada, pero o susto nadie cho quita, non? Accidente múltiple de tráfico esta mañá na AP9, o pouco de saír da Coruña, bateron 7 coches entre sí. Moi probablemente porque algún conductor o cegou o sol, moi baixo e moi intenso a esa hora. As consecuencias persoais foron poucas, varios feridos leves, pero varios vehículos quedaron desfeitos e a autoestrada cortada durante parte da mañá con ringleiras kilométricas. O sol estaba moi baixo e que non víamos nada. En ese momento sentimos un golpe diante e xa lle dixen ao compañeiro que iba de conductor que frenara. Evitamos colisionar co de diante, pero despois se produzo os de atrás que viñan, colisionaron en cadena, colisión posterior por alcance. En Lugo hai unha nova polémica a conta das casetas do polvo do San Froilán, en concreto polas terrazas que se instalan na rúa. O Concello ordenou retiralas por motivos de seguridade. Os hostaleiros das casetas apelan á tradición e din que sen as mesas exteriores non poderán cumprir coas reservas. É darlle facilidade ao cliente os días claves, os días fortes, non? Se estuveron 8 anos, non só pedíamos estar hasta o día 12, xa quitábamos e tal. Bueno, en 8 anos non pasou nada, gracias a Dios, pode pasar nun minuto, pero non é, as cousas non son así. A facer bon tempo, pois si, apetece. Está ben así, eu para min. Vexo normal que tes estas mesiñas por aquí e tal, ven e sentes un aquí. Esta mañá hubo un accidente múltiple na autoestrada AP9, dirección saída da Coruña, con 7 vehículos implicados e un deles envorcado, Reyes. Sí, aconteceu contra as 9 da mañá aquí na AP9 neste punto kilométrico 6,5 e segundo nos contou o copiloto dun dos 7 vehículos implicados, a causa foi o sol. Daquela estaba moi baixo, deslumbrou varios condutores e a outros non lles deu tempo a frear, de aí a colisión. Porén, malia a aparatosidade do sinistro, os feridos son leves. Completamente esnaquizados e un emborcado. Así quedaron varios dos 7 vehículos implicados neste accidente da autoestrada AP9 dirección saída da Coruña, rexistrado contra as 9 da mañá. O sol estaba moi baixo e que non víamos nada. En ese momento sentimos un golpe diante e xa lle dixen ao compañeiro que iba de conductor que frenara. Evitamos colisionar co de diante, pero despois se produzo os de atrás que viñan,
colisionaron en cadena. A mí me deu tempo a librar, escapé para un lateral, pero que viña detrás non me veu a mí, deu a min, despois os outros dous non teño ni idea, porque foi todo moi rápido. As normas recomendan que a distancia de seguridade, en caso de pouca visibilidade, hai que aumentala. Está claro que non se produxo tal situación. Ao lugar desprazáronse 3 ambulancias do 061 para atender os feridos. Un deles tivo que ser evacuado. Un rapaz portugués, polo que estuve falando con el, é médico, salía dunha guardia, iba para casa, tiña dor nas costas. Polo demais, estaba ben, movía todos os membros, podía falar, estaba consciente. Teño unha dor aquí no brazo e tal, e depois hai un chaval, este chaval tamén ten un problema na man, unha ferida e tal, pero bueno, dentro do que podía ser, tivemos moita sorte. O susto foi grande. O accidente obrigou a cortar estes 2 carrís dirección Santiago, polo que houbo importantes retencións. 5 patrullas da Garda Civil de Tráfico desprazáronse ao lugar para regular a circulación. Foi necesario desviar os condutores pola área de servizo do Burgo para esquivar así o treito cortado por mor do accidente, mentres non foron retirados os vehículos polos guindastres. Non se podía circular, preocupaba toda a calzada. Estamos desviando a circulación pola área de servicio. En principio, en canto retiren os vehículos, quedará aberta a autopista de novo. Contra as 12:15 da mañá, o tráfico xa quedou completamente restablecido. A Garda Civil continúa a investigar o intento de roubo no caixeiro dunha sucursal bancaria de Crecente e busca os autores do artefacto con que tentaron facelo estoupar. Esta mañá os investigadores completaban a súa inspección na entidade ante clientes e veciños sorprendidos por un caso cheo de incógnitas. A sucursal bancaria de Crecente funcionou esta mañá con normalidade, só cunha pequena interrupción no uso do caixeiro automático que nas últimas horas tentaron facer estoupar, que permitiu completar a investigación dos axentes na entidade. Clientes e veciños amosaban alí a súa sorpresa ante o acontecido. Máis que sorprendente. Bastante impresionados para ser un pueblo pequeñito e eso sí. O susto nadie cho quita, non? Moita Guardia Civil e unha bombona ali con uns cables pa dentro, outros pa fora. Foi un veciño quen alertou a Garda Civil dos feitos ao ver unha bombona de butano no exterior do banco. Foi un amigo que pasou por aquí creo que ás 6 da mañán e viu as botellas aí fora e foi cando chamou a Guardia Civil. Eu veía unas instalaciones de unha goma para allá, luego aquí, bueno, y que estaba instalado en la botella, pero, en fin, no ocurrió nada. A Garda Civil mantén aberta a investigación. As imaxes das cámaras de seguridade serán determinantes na procura dos autores do artefacto que fuxiron sen poder consumar o roubo. Non se produciron explosións, pero sí presenza de gas no interior da oficina. O gas estaba, parece ser que pa dentro da banca, non do cajero ou así. Eles despois vaciaron, porque, bueno, ademais estaba o CSI, e os artificieros e todo. Eles dixeron que supostamente que era, despois cunha batería dun coche ou non sei que pa toupar. Ou eran profesionales ou eran brutiños, porque a mellor podían facer unha desgracia grande. Se chegas a reventar, onde estarían os cristales desta casa e así moito, penso eu, que moito daño faría. A Garda Civil tamén mantén aberta a investigación en relación co atraco que se produciu o luns no Porriño. Busca os 2 encapuchados que o asaltaron pistola en man. En Lugo, unha discusión veciñal acabou cunha persoa coitelada. O enfrontamento tivo lugar na parroquia de Carballido. Os implicados, un home e unha muller, comezaron unha discusión e esta subiu de ton ata que tivo lugar a agresión. Segundo varias testemunhas, nun momento dado, a muller sacou unha navalla e atacou o seu veciño que acabou no hospital. Varias persoas mediaron no altercado para evitar males maiores. Ao lugar desprazáronse varias patrullas da Policía Nacional. Hai unha investigación en marcha para aclarar os feitos. Estaba ardendo a súa vivenda, pero nin ela nin a súa cuidadora se decataran. Aconteceu nunha aldea de San Xoán de Río. Os veciños foron os que axudaron á muller de 93 anos. Pero es que fue cuestión de minutos, decir, oye, pues huele a humo y poco a poco, en 2-3 minutos, si está saliendo humo por todas las rendijas de la pizarra. Alberto é bombeiro en Madrid, está a pasar uns días en Mouruás, foi o primeiro en decatarse do que acontecía e alertar os veciños. A súa intervención foi crucial para evitar danos maiores. Entraron junto conmigo a la vivienda y encontramos que había una mujer
y la cuidadora, y estaba ya la casa llena de humo. Ellos la sacaron, yo me fui a la chimenea, empezamos a quitar troncos que estaban ardiendo y a partir de ahí ya el plano neutro, que nosotros lo llamamos así, o sea, el plano neutro era muy bajo. Ya había humo ya en la primera planta y entendimos que toda la cubierta estaba empezando a arder, pero no se veían las llamas. Claro, estaba na planta media, na intermedia esta, e estaba se enchendo de fume todo o que era a guardilla. Claro, entón non se deron conta. E xusto cando subimos nós, empezaba o fume a baixarlles. E xa entramos, dixemos, eu agarrei a señora maior de 93 anos, baixámola e empezamos a apagar. Traed. Si tenéis más mangueras, traed más. O principal obxectivo que o lume non se estendera ás casas lindeiras. Claro, hubo vecinos que se fueron a la vivienda de este lado, a la vivienda de atrás y notamos calorías, notamos calor, pero no hay humo, vale, pues estar pendientes ahí constantemente para evitar que no se propague y desde arriba pues echar agua. Y luego desde dentro, pues intentar apagar poco a poco. Pero cada vez que apagamos en un sitio, salía en otro. Rompiendo un falso techo de cada habitación y cada vez que abríamos el techo, teníamos llamas. La guardilla entera estaba ardiendo. A estrutura de madeira complicou os traballos de extinción onde participou o GES de Castro Caldelas e Protección Civil de San Xoán de Río. Toda a parte superior boardilla totalmente calcinada, ao piso intermedio quedou bastante deteriorado polos traballos que se tuveron que facer de tirar paredes, falsos teitos para poder chegar ao lume. E a parte inferior danada fundamentalmente pola auga provocada pola extinción. Imposible vivir nela, na casa residía a anciá con fillo. A casa rehabilitaron fai 2 ou 3 anos, ahora están pendientes de que mañá pasado chegue o perito e a partir de aí pues, que se inicien os trámites necesarios para poder reconstruíla. O Concello ofreceulles alternativas de aloxamento, pero por agora viven cuns veciños. Esta madrugada volveu a arder un colector do lixo na Coruña e van 7 esta semana, esta vez na Agra do Orzán. As lapas danaron un dos depósitos subterráneos da zona. Tras recibir a alerta, os bombeiros desprazáronse ao lugar e extinguiron o lume do que agora se investigan as causas. Todo indica que tanto este como os anteriores foron provocados de xeito intencionado. Vivir a carón dun supermercado da droga pode ser un pesadelo, pero vivir rodeado de tres é un inferno. Roubos, danos en coches e vivendas e, sobre todo, desacougo. Iso é o que denuncia a veciñanza da zona de Catabois en Ferrol. O sobe baixa de toxicómanos mantenos en estado de alarma permanente. Kilómetro cero da Milla de Ouro da droga en Ferrol. Isto é un desbarajuste. Isto é non poder vivir. Aquí estamos con tres. Los de abajo, os de o cementerio e os de San Mateo. Uno vende la heroína y el otro vende la cocaína. A ver si esto es una romería. Un ir e vir de toxicómanos constante dun a outro lado da rotonda. Venimos a consumir, punto. Estoy enganchado a la heroína, no tengo bien ahora mismo la cabeza, lo estoy pasando mal. A ver, é xente nova, están destragados, pero é xente que xa leva tempo consumindo. Métense polo medio da rotonda, cambian, pasan por aí polo medio da rotonda, pola carretera e para, se queres. A moita xente xa coñeces de vista, xente cun problema importante de drogodependencia, que hai unha serie de interlocutores que se están beneficiando. A vía de Servizo, tal cual metáfora, desemboca xusto na entrada do asentamento dos Chaquetas. Son os máis perigosos, con vixilancia permanente á entrada e á saída do poboado. Aquí lo tiene más controlado la policía, porque le pegaron a un policía y se lo tuvieron cerrado y todo, de que no podía entrar y salir nada. Ya te decían, pa Frixeiro, pa el polígono. No. Para o cementario, te decía. O grupo que viven aí están fora. Teñen moi controlado a xente que pasa por aí, os coches e todo, matrículas e todo. Hai un sistema que de fogata que cando bota fume ou é que teñen escondido, ou é que veo a policía. Levan aí toda a vida ao pé dunha zona comercial dun instituto e do hospital, onde moitos deles teñen posto fixo. En canto teñen para unha dose, a correr. Voy aí al aparcamiento, porque la pensión ya me la comí. Pillo, me da igual, una micra, 2 micras, 1 gramo, me lo fumo y salgo sin nada. No, yo fumo dentro. Si a mí me cachen ahora, yo no llevo nada. Ya me lo fumé. Pero hai días malos, e cando o mono apreta... Les vale todo. Para llevárselas a vender los campamentos, estando así casi como con la puerta cerrada del negocio y estando dentro yo, el tipo cogió, entró para adentro... Cogió 3 garrafas de agua de limpia parabrisas. Entran nas fincas, roban as cousas. A mí as macetas que tiña todas por aquí mas levaron. Unha barbacoa, me faltaron 3 pantalos dos cativos. Non sempre foi así, non sempre foron tan agresivos, violentos e desesperados. Na zona botan en falta os tempos de Mala Sombra, un patriarca dos de antes.
Preocupados pola seguridade cidadá nas rúas do Ensanche de Santiago, os veciños reúnense este luns vindeiro para abordar que medidas tomar ante as últimas pelexas nocturnas. Dende a Policía Nacional negan que exista un incremento de violencia en Compostela maior que noutras cidades do conxunto do Estado. Unha vez que a xente se toma algo máis que alcohol e a partir das 5 ou 6 da mañán a violencia é extrema. É unha violencia onde ves as navallas, onde ves xente pelexando coas botellas cortadas, donde incluso se chega a amenazar a policía como veña unha parella sola. Mucha preocupación y asustados. Hasta las 7 de la mañana nos encontramos con eso, situaciones que no son soportables. A mí me preocupa mucho atender el negocio, tengo gente trabajando a esas horas de la mañana, porque bueno, cuando estoy diciendo que las peleas se acercan realmente pues a nuestro negocio. Os veciños do Ensanche en Santiago reclaman que as forzas de seguridade incrementen a vixilancia na zona e piden que se adiante o horario de peche dos locais nocturnos. A Asociación de Veciños Raigame convoca a toda a veciñanza a unha xuntanza luns na búsqueda de solucións a unha situación que lles preocupa. Alrededor desos locais se aprecia, porque é de orden público, o trapicheo de drogas, que empeza a haber bastante tráfico por esta zona desde que pecharon o Banco do Pobre. Isto intensificouse máis, temos identificado, tamén o sabe a policía, identificado varios pisos, incluso un deles donde se xa trafica con heroína tamén. Más recursos para que la policía pueda actuar, regularizar horarios, non lo sé. A desidia tanto do Concello como das forzas de orden público en solucionar os problemas, entendemos que debemos tamén nos actuar. E as comunidades poden actuar a través da Lei de División Horizontal, sin coste ademais para elas, contra aqueles locais ou pisos que alteren a convivencia da comunidade. Desde a asociación aseguran que 2 comunidades de veciños iniciaron o proceso para denunciar 2 establecementos da rúa Fernando III Santo. Creo que esto pasa en todo el mundo. Recuerdo situaciones similares en Francia. Son situaciones complicadas de gestionar, imagino, pero bueno, mejorar se puede. Fontes da Policía Nacional din que non existe un incremento da violencia en Compostela maior que noutras cidades do conxunto do Estado. A vendima no Ribeiro deixou este ano os peores resultados da súa historia. Segundo o balance do Consello Regulador, colléronse 8.100.000 kilos de uva, un 30% menos que o ano pasado. Atribúeno a unha tormenta perfecta. A causa principal, o estrés hídrico pola seca do verán, o que se sumaron outros factores como o mildio, a caída do prezo da uva e o abandono de viñedos. A previsión do tempo para esta fin de semana con temperaturas de ata 27 graus anima as reservas de última hora nas localidades turísticas e o caso de Sanxenxo, onde xa se ve o ambiente propio dun día de praia, Iria. Si poder gozar dun día de praia a mediados de outubro é unha oportunidade que pouca xente vai querer perder esta fin de semana. E iso notase e moito na ocupación hoteleira deste tipo de vilas turísticas como Sanxenxo ou o Grove, onde ademais están a celebrar a Feira do Marisco. Din que son moitas reservas de última hora animadas polo bo tempo e tamén por un ambiente no que xa vemos moita xente nas terrazas, nos paseos marítimos e mesmo atrevéndose a meterse no mar en pleno outono. Cando xa tiñamos o chip cambiado para o outono, o verán decide regalarnos unha propina de sol e praia. Como decimos, presta bastante que haga así porque la verdad es que siempre vienes preparado con el chubasquero por si las moscas cuando venimos. Hemos tenido muy buen tiempo. La verdad es que el día es fantástico para disfrutarlo. Alguna chaqueta un poco más gorda habíamos metido, pero la verdad es que no ha hecho falta para nada. El tiempo ha sido la sorpresa. O tempo seco e solleiro con máximas de 27 graus nas Rías Baixas durará toda a fin de semana. E iso faise notar nas reservas de última hora en localidades costeiras como Sanxenxo. De feito, esta semana, o grueso das reservas para este fin de semana deronse entre o domingo e o xoves. E claro, o bo tempo anima, e incluso, estamos nun caso non só no bo tempo, senón que temos praia. Entón, ao final, estar nesta fecha de outubro coa posibilidade de baixar a praia, moita xente sempre lle apetece. Exactamente. Sí, para que os osos agarren algo de sol. Estamos en Villa García, en un chalet que tiene piscina, y nos daremos un bañito, claro, como en casa, igual. Pero la que se baña es esta sí que se baña. Sí, esta tarde sí que tenemos pensado ir a la playa, si sigue haciendo así.
Algúns hotéis xa estaban pechados a estas alturas e este ano non hai ponte polo Pilar. Así e todo, a ocupación hoteleira está entre o 75 e o 85%, movida polo tempo e a festa do Marisco do Grove, onde moitos atopan o broche de ouro á escapada outonal. Tamén hai moita xente que ven en grupos organizados, pero despois tamén é unha disculpa para moita xente particular, pois de paso que ven a pasar o fin de semana, pois ir á festa ou incluso ao revés, non? La feria del Marisco del Grove fue la que nos llamó un poco la atención. Estaba ayer en Ogrove, en la feria del Marisco, y ¿en dónde hemos estado más? Pontevedra, Vigo. Turistas e locais aproveitan para cargar pilas o sol nos paseos nas terrazas e nas praias. Ambiente animado e tempo de verán, pero sen o abarrotamento propio do verán. O plan perfecto pros viaxeiros de outubro, que este ano acertaron atrasando as vacacións. Hai polémica coas casetas do polvo do San Froilán. O Concello pídelles aos polveiros que retiren as mesas que teñen no exterior por motivos de seguridade. A medida non gusta e din que con ela non poderán cumprir coas reservas que teñen para esta fin de semana, a última das festas, Noelia. Estas terrazas dabanlles unha maior ocupación aos seus negocios. Os donos das casetas non entenden que esta medida chegue agora cando levan 8 anos instalando mesas e cadeiras no exterior destes restaurantes. Tampouco ven que haxa un motivo de seguridade. Este é un dos motivos que esgrime o Concello, así como que a instalación destas terrazas non se inclúe nas bases do concurso que regula as casetas. Como podedes ver, as 3 casetas que hai no recinto feiral xa recolleron esas mesas, esas cadeiras que tiñan no exterior e agora tamén buscan solucións para dar cobertura ás reservas que tiñan para esta fin de semana. Enfado entre os donos das casetas do polvo de Lugo. A 3 días de que remate o San Froilán, teñen que retirar as mesas e cadeiras que tiñan no exterior. Pois isto decidiu no Concello, deronse cuenta despois de 8 anos que estaban as casetas, as terrazas montadas diante das casetas, deronse cuenta este ano de que non estaban no pliego, non? Este é un dos motivos que argumentou o Concello para ordenar a súa retirada. Non están nas bases do concurso que regula estes restaurantes e tamén a seguridade. O pasillo estaba totalmente libre, totalmente libre. Nós somos responsables. Eu personalmente son responsable. E sempre lles pedín que houbera sitio entre as casetas, pois se hai un problema poder desalojar. Eu fui o principal que lles pedín sempre espacios entre as casetas. Seguridade, pois nada, algo tendrán que dicir. A medida xera debate tamén na rúa. Penso que as terrazas están ben cando hai pouca xente. Cando hai moita, pois hai problemas, pasan coches, pasa todo. Bueno, de momento non se deben retirar, me parece. Mas eu non vexo ben, porque isto está ben así, eu para min. Vexo normal que tenes estas mesiñas por aquí e tal, veñen e sentes aquí. Todo o que sea espacio é ganar espacio para que a xente desfrutemos, pois ben, non? A terraza eu vexo ben, o que lle gusta comer fora, pois como fora, se está un día bo, porque se fai frío. Esta é unha fin de semana de moitas reservas en que xa tiñan en conta as prazas das terrazas. Hai moita xente que tendrá que marchar sin probar o pulpo, sin comer o pulpo. E, lógicamente, esa xente vai ser enfadada de Lugo e das casetas. Pero se os responsables deciden así, nós non temos nada nin que opinar, nin que dicir. Cumplimos co pliego, como dicen eles, e nada máis. Aínda que non lles guste, cumprirán coa medida para evitar as sancións. Se o polvo a feira é un clásico en Lugo, en Betanzos a tortilla é a líder indiscutible. A vila rendelle homenaxe esta semana, Xoel, con degustacións especiais en moitos locais da zona. Sí, en total son 14 os establecementos como este que durante toda esta semana van participar na que é a Semana Grande do Produto Estrela de Betanzos. Unha cita gastronómica que comeza hoxe, que se vai prolongar ata o 19 de outubro, cunha importante novidade ademais nesta edición número 15, a activación dunha aplicación para dispositivos móviles onde os clientes van poder escoller, seleccionar cal é a súa proposta favorita. Os que levan anos detrás da elaboración destas tortillas insisten en que non hai grandes segredos e abondan
quenda cos 4 produtos esenciais: pataca, ovos, aceite e sal, para elaborar a que para moitos é a mellor tortilla do mundo. Tamén para turistas que durante todos estes días, aínda en pleno mes de outubro, continúan chegando a Betanzos para probar este produto. Dende a vila, precisamente, insisten en que esta é unha oportunidade perfecta para probar a tortilla de Betanzos, lembren, sen cebola. Como estamos en Betanzos, calquera dos 14 locais que participan na Semana da Tortilla válenos. En calquera deles, 4 ingredientes: ovo, patacas, aceite e sal. Non hai segredos, ou si? Cal é logo o segredo dunha das tortillas máis premiadas e famosas? Unha boa tortilla ao estilo Betanzos é ter boas patacas, bo aceite, boa materia e bons ovos. Despois la man, e o tempo de facela con cariño e todo eso. Despois a xente ven de outros sitios, ven a probar aquí, e a tortilla se falla, eu creo que a mitad da xente non ven, porque do outro vai habendo por todos os lados. Segredos ou non, a experiencia e a calidade contan. Isto seguro que se poñerá a proba no concurso da mellor tortilla caseira, que terá lugar nestes días. Xa lles tarda a moitos homenaxear este prato tan rico e saboroso. Bueno, la verdad que tenemos muchas expectativas puestas en ella porque justo hemos visto el cartel que han sido los ganadores de los últimos años y confiamos en que esté bastante buena, la verdad. Prefiero con cebolla, pero sé que esta es sin cebolla. ¿Qué espero? Pues no lo sé, que me guste mucho porque mi marido sí ha estado aquí, ya la ha probado y vengo a ello, no sé. A mí es que me encanta, ya te digo, como soy de la tortilla sin cebolla, a mí me encanta la tortilla de Betanzos. E aínda que sempre sexa bo momento para tomar unha tapa de tortilla de Betanzos, desde hoxe e durante estes días degustarémola a 2,5 €.